Como sempre, o pobo galego respondeu á chamada da plataforma Só Sanidade Pública con miles de persoas enchendo a Praza do Obradoiro nunha festa da participación social, nada de alborotos. Aquí o que hai é o pobo galego manifestando a súa defensa da sanidade pública. Por eso queremos agradecer a participación, recordando que estamos aquí nada máis e nada menos que reclamando máis sanidade pública que é necesario para defender o dereito á asistencia sanitaria da nosa cidadanía, que se está poñendo en mans da sanidade privada, que se está dando os cartos públicos ás empresas privadas para que fagan negocio ca nosa enfermidade. Por eso, desde Só Sanidade Pública, insistimos, é necesario máis sanidade pública, máis atención primaria, máis atención hospitalaria. Estamos convencidas e convencidos de que o pobo galego está disposto a defender o seu dereito a unha sanidade pública de calidade. Por eso, desde as plataformas en defensa da sanidade pública, desde Só Sanidade Pública e desde as organizacións que facemos parte dela, seguiremos chamando a cidadanía para decirlle ao Partido Popular que ten que cambiar de política, que ten que cambiar de rumo na nosa sanidade, porque non imos a consentir que acaben ca nosa sanidade pública.